ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola e moi boas a todos e a todas e benvidos ao Estrelados na Estratosfera. Xa sabedes, o programa para todos os abollados como a nós. Volvemos a falar dentro do espacio a través do repetidor de Quack FM no Monte da Zapateira. Aquí, ao outro lado do vidro, hoxe ca garganta un pouco tocada, pero vai a seguir falando igual, controlando o son desta viaxe, o biólogo Iván Pensato. Gracias, Víctor. Que és un carameliño. Xa van 3 ou 4, pero non hai maneira. Bueno, moi boas a todos e a todas. O que falou hasta ahora foi o filólogo desta viaxe sin fin, Víctor Fernández. Volvemos a cordura tras pasar por Bellenials o xoves pasado. Ou intentamos volver a cordura. Madre mía. Depende como mires, porque o tema de hoxe é un pouco para perder a cabeza. Pois sí, porque volvemos a tratar dos millennials, cousa rara en nós, non Bellenials, con esa condición de que non é o noso día, non é o noso ano, non é a nosa vida. Un pouco dramático pola túa parte, pero para balancear o drama traemos a nosa invitada que nos vai falar desta situación, pero sobre todo de como cambiala a través da loita polos nosos dereitos. Con nós hoxe neste estudio Leticia Vázquez. Moi boas, Leticia. Hola, moi boas tardes, que tal? Como me mola que non dixeras que a frase era de Bukowski, pero vale. Tentaremos a analizar a verdade da situación dos millennials no tema laboral e social e buscar algunha solución realista, entre comillas, a través do activismo e a protesta. Como lle vai ajustar este programa a Manxio Ortega, Bueno, vamos al lío. Eu puxen Amancio, non Amancio Ortega. Ti xa castas o da Amancio Ortega? Hai moitos apellidos. Bueno, Sí, se non queredes pasa nada. falar dele das súas traballadoras. No. Xa falamos Que en de... Brasil puxo cartos para que os nenos non traballen. Ai, Que en realidad era unha multa, pero bueno, Ups. Depende como mires, ¿no? depende como mires. A vos Exacto. mirouno como que era unha donación. Balanceemos. Todo depende de criterios, verdad? Bueno, antes de empezar este programa, recordaros, somos Estrelados na Estratosfera, estamos sonando en Quack FM na 103.4 e recordade, podedes encontrarnos despois desta emisión do programa en YouTube, en Spotify e nas nosas redes TikTok e Instagram. Olvidouse che iVox. Recorda iVox. Vale, pois nada, vamos pasar desta persona. Mentras estábamos pois flotando polo espacio, non? Deunos por pensar en cousas, Cousas. que cousas pensar, verdad? Neste mundo, neste tempo que corre, que das dificultades que están pasando cada día. Entre elas, pois a dificultade para conseguir traballo, para conseguir un piso, unha casa onde vivir, que non sea de alquiler, por supuesto. E sempre recortando en dereitos laborales todos os días. E para falar destas cousas, ocorrerse nos traer a nosa invitada, a Leti, que eres en Instagram, recordo. Vázquez Leti, con doble E. @Vázquez Leti. @Vázquez Leti, con doble E de España. Unha... Por favor, non lo saquen de vamos a contexto. entrar, a empezar así xa, bueno. Este é un reel xa. De aquí a peor. Bueno, unha rapaza que a pesar de ser nova é unha persona moi activista e unha loitadora polos dereitos, tanto laborales como sociales e humanos, non? Supoño. Pensamos que sí. Pensamos que sí. Víctor. Ahora sigues ti. Que lo sei. Leva falando 4 horas. Bueno, Por favor. Si eso vamos a empezar por presentar un pouquiño ese Instagram que tes, como empezas a facer este tipo de actividades e como empezas a sacar ese contido, como se che dá esa pedrada, porque cuidado, Pois mira,
Outro día pareime a pensar e resulta que xa levo 10 anos en redes sociales, o cal é curioso porque teño 24. Pero, claro, eu era típica activista, non, dende pequena. Sempre fun en contra do que estaba establecido normalmente e jodíanme moitas injustizas. E de repente, no verán de 2022, subín un vídeo a TikTok falando dun festival no que me explotaron no Bombastic de Asturias, que posteriormente denunciei a empresa. Foi o inicio dunha de moitas denuncias a empresas que despois acabei facendo tamén contido sobre dereitos laborales e a raíz de aí pois chamaronme de diferentes medios de comunicación para ir a falar de isto e a día de hoxe é o que me dedico. Son influencer especializada en dereitos humanos, tamén son publicista e falo de dereitos humanos, de feminismo, de vivenda e de dereitos laborales que hoxe toca. O sea, puxástete varios berenjenales a vez, non só un, sino moitos. A ver, a froita e a verdura hai que cuidala, non? Eu se podía ter 20 berenjenas, pois metíanme en todos, así que hai que falar diso. No 2020 tiñas 20 anos, entonces. No 2022 tiñas 20 anos. Boa pregunta, no 2022 sí. Sí, claro. Collestes e dixestes, veña, vamos a denunciar esta empresa porque... Sí, porque mira, eu nunca me gustou que Sí. xogaran conmigo. A nadie lle gustou, pero sabes... A nadie lle gusta, pero a xente non sei por que non denuncia as empresas. Porque... Supoño por medo, non? Igual xa facemos spoiler, non? Pero a xente está moi desinformada. Non sabe como defender os seus dereitos e tampouco, cando lles explicas moitas veces, tampouco queren facelo. É que non o entendo, sinceramente. Claro, que, bueno, eso falaremos un pouquiño despois, pero... Sí. Pero bueno, o caso é que complicado. empecé así. Un día subín un vídeo a TikTok queixándome de que, ademais de explotarme neste festival, non me daban pagado despois dun mes do traballo, e dixen, hostia, pois vou denunciar. E ademais de denunciar, pois vou desafogarme nas redes sociais. Pois casualmente o subín a TikTok, aínda que eu o que usaba máis era Instagram, e de repente ese vídeo fixose viral. Ese verano foi o verán dos macrofestivales, entón estábase falando en diferentes programas. De feito, estive a punto de aparecer en programas de, como se chama, equipo de investigación, pero ao final, bueno, non foi adiante. Pero bueno, a raíz de aí seguín facendo contidos de dereitos laborais, explicándolle a xente o sencillo que é denunciar unha empresa, que é cubrir un formulario na Inspección de Traballo, que aquí na Coruña está na Rúa Gaiteira. Entregas en uns meses, tes a info. Ah, mira, pois somos compañeiros de barrio, entón. A mí xa non me queren ver máis por aí, Xa vou moito. E solo denunciei a 6 empresas, aínda quedan moitas por denunciar, joder. Non vayas pola Costa da Morte, que créeme que eso é unha escabechina. Bueno, creo que Amancio sí que non me queren ver, Amancio non quere ver a nadie. Outro día dicíame, onte fun a TVG e dicíame Pablo Portavales, non te vai querer contratar ninguén, e digo, por algo son autónoma, non? Bueno, mentre te jandes a vida igual que non te contrata. Pero sabes que lle dixenlle, mira, non me quererá contratar que non respete os dereitos dos traballadores. Que si os respeta. Que nos respeta en estes momentos? Pouca xente, pero a vela aina, como as meigas. Así que non te preocupes. Antes de entrar tan profundo en materia, ¿no? No, que estamos aquí xa. xa vamos a grano. Vai a tope como a súa loita, ¿no? Por lo que vemos. Antes de todo eso, como preparas os teus vídeos para as redes? Como te preparas? Buscas información? Danos esperanzas de que as redes sirven para algo máis claro que ver que sirven. brain rots. Eu son fiel defensora de que as redes sociais poden facer moito ben. Moito mal, pero tamén moito ben. É como un coitelo. O coitelo podes usar para matar a alguén ou podes usar para untar a manteiga no pan. Pois as redes son o mesmo. Eu non usaría o mismo cuchillo. Igual tes que coidar as probas e guardalas nun caixón. Porque o de untar é o que non ten punta. Sí. A veces das redes é complicado porque sí que é verdad que discursos como o teu hai moi poucos nas redes, non? Sobre todo nos últimos tempos, digo. Sí, hai máis dos que pensamos porque realmente os malos sempre fan máis ruido. Sobre todo cando hai unha dereita e unha ultradereita que está financiando axitadores que crean contido en redes sociais, pois evidentemente cos cartos públicos, cos que a dereita os financia, pois é moito máis sinxelo, non? Pero logo estamos xente como eu e hai máis outros creadores de contido que facemos contido de dereitos humanos que estamos aí intentando frenar o avance do fascismo. Pero pode ser que tamén as redes lle interese dar máis luz ou dar máis visibilidade a ese tipo de mensajes que os evidentemente, porque o que vende o odio, o que vende a violencia e o fascismo é o Meta, que o propietario de Instagram o sabe moi ben, claro. E TikTok o sabe moi ben, e os medios de comunicación tradicionais tamén, por eso benefician e invitan a estes tipos a falar de cousas que non saben. Pero por que funciona tan ben ese mensaje de odio sempre?
Porque o cala. odio vende. Ti pos as noticias agora, pos o telexornal e todos son malas noticias. Porque o bo non vende. E é triste, pero é así. E de feito, moitas veces a xente está deixando de consumir contidos informativos porque todos son desgracias. Violencia por aquí, antivirus por alá, desahucios, accidentes, todos son cousas malas. E a realidade non é así, hai moitas cousas boas, pero nos medios de comunicación non se promocionan esas cousas boas. Tamén non é só que venda máis, sino que eles, interésalles ter a xente enervada, non? Ter a xente, Tamén. sabes, nerviosa. Unha maneira de controlar a xente sempre é o medo. Exacto. Antes pensábase que o problema era a falta de información, pero agora nesta era de información estamos vendo que o exceso de información é o que provoca esa desinformación, porque como a xente está tan saturada, constantemente temos un montón de estímulos, un montón de información, de contidos, e a xente satúrase, entón di, pois non vou mirar nada máis. Ou mira, pero non o contrasta. Isto recórdame a cando vivíamos ainda aquí o Iván, a máis eu, no mesmo piso, que fora aí polo 2008 na crisis, que víamos a Jesús Cintor ainda en 4. No, 2008 non, 2015. 2015, verdad? Perdón. O sea, 2008 non estaba ni na universidade. Estou un borracho. Pero outra vez. Canto tempo fai diso? 2015, que xa lle chega tamén. Síntome vello. Xa non regulo, sabes? No, pero Cando pensas que 2015 era 2008, mal, xa, mal. Hai que mirar o calendario máis. a verdade que hoxe pensaba que era 2024. Estaba facendo máster. Era o meu último ano de universidade, 2015. Sí, pero Pero ainda Cintor estaba ainda en secundaria. 4. Que non sei se te acordas, había unha cantidade de casos de corrupción que ao final xa nin siquiera era un Non más. sabías, O pan de claro. cada día. Era un más. pan Pero de salieron cada día. todos aí de repente. Eu creo que tamén foi Xa. un pouco esa estrategia. Sacámonos todos agora. Sí, e así non molestan, non? Sabes? Sí, moitas veces estes casos utilizanse como cortinas de fume. Por exemplo, cando hai unha noticia importante que dar en canto a política, pois de repente hai un partido de fútbol ou de repente hai un contido, un espectáculo sociocultural para que a xente fale diso, non fale do realmente importante que é a política. O de Florentino de onte, en que encadraría en partido de fútbol, en espectáculo, en vodevil. Todo xunto. Vodevil, moi vodevil. Pero bueno. As cortinas de fume é Sí, algo... total. ¿Tuvaste alguna consecuencia por lo que nos contaste ao principio? Por denunciar a empresas e por defender dereitos? Aparte de que che Sí. dixan que non che van a contratar. Claro. Sí, aparte diso, bueno, a violencia en redes, por suposto, amenazas de morte, pero, por exemplo, en canto ás empresas en concreto... Amenazas de morte, sabes, como se non fora nada. Sí, no. Sí. Bueno, estas son Quero cosas decir, que é que o triste, non? Que eu ao final levo moitos anos en redes e dende que son medianamente coñecida, pois recibo moitas mensaxes e ao final é triste, pero normalizamos recibir esa violencia. A min onte eu subín un vídeo fai uns días sobre vivenda e un tipo dicíame puta subnormal, feminazi, roja de mierda. Pero en que momento normalizamos esta violencia? Seguramente ese tío este de alquiler. Seguramente tamén. Ou vivindo na casa dos pais. Sí. Pero será o típico que dirá, es que hai que construir máis. Si claro, na Coruña están construindo e os prezos non baixan. Ou non ni se di eso, simplemente repite como un mono Exacto. as merdas que lle poñen na cabeza. Ese é o problema, que os curritos, a xente de clase obreira está defendendo unhas ideoloxías fascistas que van contra os seus contra a súa vida, A culpa é sabes? dos ocupas, sí, Exactamente. sabemos de sobra. Pero aí a roda sempre. Pero Vende máis. quen puxo o mensaje dos ocupas todos os putos días na que o da televisión? ocupación reviéntame, porque ademais eu precisamente fixen o meu TFG cando rematei a carreira fai 3 anos sobre a manipulación da televisión na opinión pública o tema da ocupación é que é máis probable que te toque a lotería a que te ocupen a casa. Porque primeiro de todo, para que te ocupen unha casa, primeiro tes que ter Outra unha. casa, efectivamente. Que xa é a que a gran maioría da xente que se queixa dos ocupas ni siquiera teñen unha casa propia. Pero vos non tedes 20 Efectivamente. casas como todo o mundo. Pois eu non, polo que xa non teño ningunha, sabes? Eu É o que ten ser moza neste país. Eu tan porco. Te lo pero... diré, bueno, os mozos tampouco te crees que temos moitas casas No, últimamente. os vellos tampouco. No, pero cada vez se atrasa máis. De feito, estamos a cola A non ser que na seas un Unión mozo de Europea. Black Rock, sabes? Claro, ou un fillo de papá no barrio de Exacto. Salamanca. Ou en Icaria, aquí en Oleiros. Pero depende quen sexas. A ver, Estás é que siendo un pouco. Amancio, o mellor ten un par de casas na Onte- porque estamos aquí e tal, pero o pobre home se lle ocupa unha casa que... Ai, pobriño. Claro, como se Pobriño, defende que a pena Amancio? me dá, Como se joder. defende A ver quen ten pelotas a ocupar. Pero sabes que non lle dá pena, Mancio? As súas traballadoras que fai uns días estaban en folga porque querenlles impoñer un convenio estatal cando elas pelexaron para ter un convenio provincial da Coruña e Amancio está mirando por outro lado, a súa filla tamén, pero as traballadoras aí seguen loitando. E iso é o que hai que facer, sair ás rúas e defender os nosos dereitos.
Xa escuitastedes. Más claro agua. Que tal... Falaste tal? antes da TVG. Sí, que tal onde estuvestes pola TVG, non? Sí. Que tal a experiencia da televisión? Ti que nos, acabas de decir que a televisión... Na televisión galega, quero decir, era a segunda vez que ia a televisión galega, a primeira que ia falar, é unha televisión xa estiven porque levo 2 anos indo a Sexta Explica, pero tiña ganas de probar a galega. Bueno, empezaron o programa, é un programa novo que vai a sair agora, a finais deste mes, empezaron dicíndonos: dixo Castelao que o pobo galego é por obra e graza do idioma. E acto seguido puxeron unha canción en inglés. Yeah. Así que Bueno, non pero- digo máis. Pero no, Castelao non fixo o que fai Taylor Swift, por exemplo. Claro, dixo idioma, pero non dixo cal, non? Claro, efectivamente. Non falou de inglés. Non, mas E que o programa chamase Como ser feliz, Don't worry, be happy. Estivemos 2 horas repetindo Don't worry, be happy. Pero por algo marcharía a Argentina, non? A polo voto estranxeiro, seguramente. Ese é outro tema. Que diferencias hai entre a TVG e a Sexta así? Pois mira, queres que chore ou queres que... No, A ver, a diferencia é que a televisión de Galicia é un medio público, aínda que últimamente dende fai 6 anos... saben, no eles? Depende quen. Ah, vale. É un medio público e a lei o di así que está para informar a cidadanía de forma obxectiva e veraz, cosa que non se cumple. E de feito as traballadoras da TVG levan 6 anos reivindicando estar libres da censura e das represalias, e moitas as están movendo de programas, as están sacando dos informativos e meténdoas en entretemento ou directamente as despiden. E o que non pode ser... Hola, Alfonso Armida. Un No, saludo. Estuvo Raquel Lema tamén aí. Raquel, perdón. Recordade o noso programa dos Benres Negros. Exacto. Benres negros. É que non pode ser que a televisión pública este utilizándose como elemento de propaganda para o Partido Popular. Sí, claro. Sí, Lo que está Raquel facendo. Lema era a presidenta dos traballadores. da CUT, ¿no? Da comisión, sí. Pero bueno, non é só a TVG, porque, por exemplo, La Voz de Galicia é un dos periódicos que máis cartos recibe da Xunta de Galicia. Non sei por qué, quizáis porque lles lava a imaxe. Pero Faro de Vigo, Progreso de Lugo, que se nos poñemos a falar de medios, eu vou destrozalos a todos. Non é a Sexta. A ver. E a Sexta, bueno, pois da Sexta, polo menos, tamén vai cos tintes de que de esquerdas, pero polo menos invita máis ao debate. A censura, polo menos eu non a vivín, eu na Sexta estou moi contenta. Non me pagan, pero bueno, salario emocional, supoño, non? De ir aí, ter O sea, publicidade... nunca che dixeron nunca non podes dicir isto, o sea, sempre dixeches o que querías. A ver, sempre che preguntan, porque a nos organizannos por 3 grupos. Entón, están os explicadores, despois hai 2 bancadas de testimonios. Claro. Basicamente organizan, por un lado, os empresarios e polo outro lado, as precarias, que é onde vou eu. Que estás ti aí, non? Entón, claro, basicamente é un pouco por saber en que onde te sentamos, non? Ah, No lado claro, das claro. precarias ou Sí, no lado claro. das emprendedoras. Eu agora debería estar no lado das empresarias, porque son emprendedora, non? Pero eu todavía teño conciencia de clase, espero non perdela. Pero sí, ás veces te preguntan, pois, que tes pensado dicir? Pero non é realmente Pero non che censura. dicen, no, isto non o digas. Claro, non. Porque ademais, quero dicir, eu non sei co resto da xente, pero a min xa sabían como era cando me compraron, Xa, claro. Cando me levaron aí xa me viran en redes e xa sabían que eu ia dar caña. No, casi que ia seguro che defender o levaron por público. eso, entendo. Efectivamente, porque monto bulla. Entón a min ponme a un señor, en plan ao típico boomer, abuelo cebolleta, que de eu a túa idade traballaba Sí, sí. 40 horas picando pedra nunha mina e non me queixaba. Pois, Bueno, pois igual mal a culpa túa, fixeches. Mal fixeches, tiñas que queixarte, joder. E agora, por culpa túa, a xente desa xeneración, moita, evidentemente non todos, grazas a Deus, esa xente sigue pensando eso, que o problema é esta xeración de cristal de hoxe en día que nos queixamos moito e traballamos pouco. Eso faláramoslo tamén nun dos primeiros capítulos que fixamos aquí. Eu creo que máis que querer ver as cousas así é asumilas desa maneira porque é máis fácil, porque É moi fácil. moitos destas persoas traballaron toda a súa vida e dixeronlle que se o teu fillo estudia na Están universidade. programadas para traballar. Que se eres Claro. pobre es porque quieres. No, Sí. además que dixeronlle se o teu fillo estudia tal, despois vai a ter un traballo mellor. Xa, Pero Esto- digamos que lle fallou o sistema a eles Sí. e máis a nós. Esto- A nós tamén. Entonces eles agora están... Isto foi unha realidade nese programa que Claro. empezamos a falar entre os dous. xa. Foi unha conclusión final que chegamos nós.
Que che, non sei se era que che verdade ou doe, non, porque ao final... pero a conclusión era que ao final joder, somos... a ti fallou o sistema, pero a eles tamén. Sí, O sea, pero somos o problema é viste- que te fan creer que eres ti o Exactamente. problema. Claro, porque que eles somos dixeronlle que eles individuos. eran o problema. Entonces din, pois ten que Claro. ser alguén o Quero problema dicir, e ahora será el. somos o problema. todos, parece ser, unha vítima dos sistemas de cada Claro. momento, non? Efectivamente, É unha pero trituradora que, ao final. Pero todo. que agora ven esta corriente individualista de que non, es que eres pobre porque quieres, e que a culpa é túa. Claro, non. Aquí hai unha cousa que é estructural, que o sistema cada vez nos está afogando máis. Estamos vendo, hoxe estaba vendo nas noticias, que había un matrimonio que tiña que vivir no coche en Barcelona. eso vi. Ah, sí. Tamén, sí. Un Joder. matrimonio de... Bellos, eran mayores, eran sí. anos, unha cousa No, así, xa estaban ou máis. jubilados, creo, Sí. Xa Sí, estaban sí, que estaban jubilados. jubilados. Pero unha barbaridade, Eran con joder. pensións. O sea, Sí. xa non é solo que os xubilados non poidan vivir dignamente neste país, é que a xente que sigue traballando tampouco pode. Eso non se pode permitir. Pero claro, logo é que xeneración de cristal, que estes Sí, pobres é máis, non queren que ahora traballar. estamos chegando a un momento de que as personas con bons traballos, Exacto. un exemplo, te tiñas que Podes dicilo que tes un bo traballo, jove. Tes un bo traballo. o sea, hai nos mellores, Sí, pero quero dicir, non é mal traballo. Nos tempos que corren, dicir, bueno, tío, un bo traballo, Temos dous automonos aquí. pero quero dicir, planteaste igualmente, podría comprar unha casa igualmente, porque claro, é meterte en camisas de 11 varas. Tes que Vendo te como lo, están as tes que casas te lo pisos, can, o que sea. Iván, tes que te lo Exacto. can. Xa che pasei en varios border collies. Bruma necesita un amigo. Pero Sí. mira, por falar de datos, xusto estaba mirando dato onte, nos anos 80 necesitábase 3 anos de salario para comprar unha casa. Agora, en 2026, necesitamos 14, a mocidade. 14 anos de salario, Pouca broma. Con 14 anos empezaste Eh, nas por- redes. Joder, tampouco é tanto, Joder, é que emprendedora Estaste xa dende estaste pequena. queixando. É o que Por que non costou traballaste chegar ata nunha- aquí. Ai, traballei. Podías Pero ir costou a chegar ata aquí. Podías ir ás minas a Polo Wolframio que está aí. Polo que sexa nunca me apeteceu. Pero mira, ao final, cas coñas, pois acabei traballando disto, sabes? Pero eu foi a través de experiencia, de dicir, a min estas cousas moléstanme. E que podo facer eu para cambiar as cousas? Pois, ser activista. Volvendo ao que dixaste ti da generación boomer, non? De que sempre che dicen, non te queixes tanto que eu traballaba máis, non? Pois haber denunciado. Claro. A mí que me contas. Entonces, estamos falando de xente que realmente traballou nunha época na que non había dereitos laborales, que ese é o que da cuestión. Moitos menos, dende logo. Ti non crees que tamén hai xente que non sabe que existen dereitos laborales, que non saben que teñen dereitos e que poden reclamalos, pode ser ese problema. Efectivamente, eso é o gran no cu, porque a min revéntame moitísimo cando falo ca xente, eu teño traballos nos que empleos que tiven que falaba ca xente e dicíanlle, mira, eu vou denunciar. Queres que te explique como facelo? E mandelles audios de 3 minutos explicando como se facía a casuística, os motivos de por que tiñan que denunciar, porque a xente, o sea, páganlle 6 euros a hora e de verdade necesitas que te explique por que tes que denunciar. Bueno, pois ainda así eu lle explicaba. E a xente, non, é que claro, é que se non me contratan máis porque eran traballos Claro, temporais, aí non? está o medo, non? Pois mira, a mí me seguiron contratando e de feito, durante todos eses anos eu levo sendo emprendedora 1 ano e medio, pero todos estes anos antes, desde 2022 ata 2024-25, eu estive traballando por conta allea e me seguían contratando, O problema quizás aí, además do medo, non? Que é o que ti describías ahora, que a xente ten medo que despois eso sea un run e digan non contrates a esta persona. Bueno, penso que son excusas moitas veces. Sí, son excusas porque ao final queres me dicir que, sobre todo grandes empresas, van saber entre elas... Exacto. que Mira, eu más o saín menos. na televisión, saín na radio, salín en medios escritos e aínda me siguen chamando, precisamente a primeira empresa que denunciei, aínda me segue chamando despois de sair na tele, sabes? Entón, vante deixar fora a ti, que non saben nin como te chamas. É que eu creo que tamén é unha cuestión de perspectiva de que nunca se fixo, entonces non hai unha cultura de facelo e despois de pensar que eres un pouco o centro do universo e que todo o mundo se vai a enterar de que ti Exacto. denunciastes. Manolito denunciou. Claro, Nunca máis. Nunca máis. Estaba Mancio na súa casa, jode, pa, hoxe está Que ben, Manolito, ole tú. Sabes, estaba Mancio na casa e este no, este DNI tal, ya no. Exacto, exacto. No, ao final a xente, pois... No, estamos falando de infraestructuras tan grandes que, o sea, Mas ainda que sean, Exactamente, ainda que pero- sean infraestructuras, por que non? Porque outra pregunta é... Porque me quero dicir, nunha pyme, imagínate A ver, que, mira, que por son eso- dúas personas que teñen a empresa, Sí. vale, non che van a contratar Pero- máis. Cantas Claro, veces pero están non as escu- denuncias anónimas. Cantas veces non escuitastes que alguén que traballa nun bar de camarero ou do que sea
liou na parda e despois contrata o seguinte bar Sí, e volve a liar claro, a parda sí, e sí. volve a contratar o Eso outro é bar verdade tamén. e van rodando por todos os bares e diste, pero si é un casurro. Sí. Pois entonces, quero dicir, Bueno, e os empleadores que moitas veces son eles os peores, sabes? Claro, que non ese é o saben nin problema. xestionar a súa empresa. bueno, o de gestionar é que eso sí que é unha moi boa cuestión, que a xente tampouco sabe gestionar as empresas, Claro. moitas veces. Estamos aquí nun... O sea, os traballadores non saben os seus dereitos e a veces os empresarios tampouco saben os dereitos dos traballadores. Non, Ese é o pero problema. tampouco lles interesa, Cando saben, Xa, xa. limpanse o cu con eles. Sí, pero quero dicir, ti como empresario, si vas a contratar a alguén, ti tens que saber cales son os horarios, porque Claro. pode caerche o pelo, basicamente, Sí, sí, por suposto. por calquer tipo de medida. Entonces, a xente non sabe nada. Porque a xente non lee. O sea, claro, é delito por omisión, que sigue sendo delito, pero Sí, pero é por si, omisión. si non lo veo, Claro, non é Bueno, e ilegal. moitas veces tamén saben, pero non queren saber. Eso- Quero eso é dicir, eu outro teño tema, claro. discutido con moitos empleadores que me dicían, non, é que as vacacións nunca as pagamos. Non é meu problema. Sí. O meu convenio pon que as Por lei, vacacións non? son pagadas e que o Estatuto dos Traballadores tamén o di e ti metes que pagar as vacacións. No, é que e se a non lei- queres polas boas, é vais que a polas lei malas. é que a lei dice que hai que pagar as vacacións. que non sei- Exactamente, neste país hai un Estatuto dos Traballadores e hai uns convenios que non se cumplen na maioría dos casos, pero por eso hai que denunciar para que se cumplan. Claro, pero a xente non denuncia. Pois, Pero aparte do medo, Rúa Gaiteira, Inspección de Traballo. aparte do medo e de tal, por que non denuncian? Non crees que hai algo máis? Sí, porque nos venderon que se traballas moito e que se te portas ben vas heredar a empresa. Spoiler, non é así. Quero dicir, Marta Eso é verdade. Ortega, pois... Sí, heredou a heredou a empresa, que efectivamente. sexa, sabes? Pero o Oiches, resto e ni non. Marta Ortega hereda de todo, Dalle Pois unha mira. parte da empresa e outra Pois vale mira. estos. E digo Marta porque é o exemplo que temos aquí na Sí, Coruña, claro, que aquí parece na Coruña. Os Ortega estalles pitando os oídos. Joder, é que na Coruña tamén parece que criticas a Inditex eres pouco máis que o demonio, Sí, sabes? sí, sí. Ojalá máis des amansios Tío, ver. e a mí o que me jode é que a xente vai vestida de Inditex que parecen maniquís pola rúa e non se dan conta de que esa roupa está feita por nenas de 5 anos en Bangladesh. Están manchadas de sangue, sabes? Ou Marrocos. Eu creo que teño unha... Ou Marrocos tamén. Sí, a camisa, creo, de Eu Inditex. teño a Cliclas. Pois mire, eu invito a facer o boicote a Inditex. Eu levo 7 anos en mercar unha soa prenda de Inditex. Eu e de non a outras comprei en multinacionales. Inditex, eu collina no rastro. Bueno, ese é distinto. Pero de Inditex. Pero estás dándolle unha segunda vida a roupa, o cal está moi ben. Leti, falando dos dereitos, Sí. sobre todo no traballo, os sindicatos consideraros útiles ou servironche a hora Hemos de abierto la caja de Pandora. ou servironche a hora de reivindicar os teus dereitos no traballo? A ver, eu particularmente nunca utilicei ao favor dun sindicato porque teño un pai que é abogado laboralista. Ah, bueno, eso axuda Entón bastante. teño Claro. axuda na casa. Eres unha nepo baby, entonces un pouco, ¿no? Claro, estábamos Tamén aquí. teño que dicir- O sea, eres a Marta Ortega dos dereitos. claro, ¿verdad? Exactamente. estábamos aquí e tal. E non que non lle pasei ningún caso ao meu pai, que resolvo todo seu. Moi bien. Estou me sacando agora un máster en abogado. Non, é broma. Pero teño que dicir tamén que sí, por suposto, eu conto con esa axuda na casa, que o meu pai é abogado laboralista aquí na Coruña, pero eu son Leticia e levo dende os 20 anos lendo convenios e mirando cales son os meus dereitos, sabes? Entón, igual que o fixo Leticia, que non é aquí Einstein, o podemos facer todos. E o temos que facer O sea, todos. en realidad nunca acudiste a un sindicato nin che fixo falta. Eu nunca fun ao sindicato. Eu o contacto que teño cos sindicatos é moitas veces porque falo cas traballadoras a ver que lles pasa e axúdolles a dar difusión en redes moitas veces. O único contacto que teño cun sindicato é co sindicato Venia, porque é o sindicato de abogados e procuradores de España, e o meu pai está nese sindicato e tamén están en folga, e axúdolles, bueno, traballei con eles como técnica de comunicación para ese sindicato. Pero acudir como víctima non me fixo falta porque ás veces é tan sinxelo como ler o teu convenio. De conversacións que tuveras con outras traballadoras que quixeran denunciar, crees que lles axudou en algo o sindicato? Sí, moito. Mira, eu, por exemplo, sempre que non podo axudar en algo, porque eu sei o que me pasou a min, sabes? Incumplimento de convenio, salarios que non cumplen convenio, que non te pagan as vacacións, todas as cousas que a min me pasaron, eso máis ou menos o sei resolver. Suele ser que non pagan. Sí, exacto. Polo que sexa. Pois esas cousas que resolvo moi ben, pero as que non sei, eu coñezo un rapaz, a un home que está no sindicato Unión Anarcosindicalista aquí na Coruña. Iago. Boa potencia de sindicato. A CNT non era suficiente, tiña que ser máis. Entón, cando eu teño algún caso que non sei solucionar, se a persoa quere pagar, mandolle o meu pai. Se a persoa non quere pagar, mandolle o sindicato. E mira, no caso do sindicato anarcosindicalista, falei con
estes dous colegas meus que os botaron da súa empresa porque alegaron que baixaran a rentabilidade, a productividade, todas esas merdas, casualmente, botaronnos os dous a vez e os dous eran irmãos. Pois nada, foron ao sindicato e ao final a empresa foron a conciliación e a empresa tivo que pagarlles unha indemnización por despido e a opción a contratalos de novo. Así que os sindicatos claro que funcionan. Suele pasar. Que non sei que fastidia máis aí a empresa. Porque contratar de novo como que lle tens que ver a cara e toca bastante a moral. Claro. Perde máis cartos porque se vas a seguir pagando. Pode ser divertido tamén, Entón, sabes? tamén empresas pensádelo a hora de explotar a xente e de botalos fora. Non nos escuitan a empresa. Non pasa nada. Bueno, pois entón, traballadores e traballadoras do mundo, afiliades vos aos sindicatos. Imagínate que nos chega aí un mensaje de Amancio. Vistes? non creo. Bueno, aquí xa se viron cousas. Además, estamos falando en galego, non existimos. É verdade. Pasamos por debaixo do radar. Bueno, xa falamos máis galego que na TVG onte, che digo. Porque moito Ya apareció el galego peine. gracias a obra do idioma, pero Has despois de as dicir que cancións en inglés. Dintiños de Sarjo non está promovendo o gallego, bueno. Bueno, uns dos invitados que ían, un falou en castelán todo o tempo e despois o público nos pedían que faláramos en galego, pero o invitado que levaron no escenario falaba en castelán. Que bien. Sin comentarios. Vale, Leti, ahora vamos a poñernos co futuro. No, espera. No, porque aquí que nos explique o procedimiento. É que Que estou pensando... procedimiento? O procedimiento para denunciar. É que estou Bueno, pensando vale. que a primeira pregunta que fixo fai 1000 anos non lle respondín. A de como fago os meus vídeos. Sí, non pasa nada. Resumindo. Fósete polas ramas. Eu sempre. Voume moito, pero bueno, por resumir, os meus vídeos os fago porque son cousas que me pasaron a min. Xa e manda ela no programa, va a tomar por saco. Digo, pasta. Non lle leves a contrario porque acabas de denunciado. Non respondo, No, o sea, a verdad que ti tes un cristal de por medio, pero eu estou exposto. Está protegido. Nada, pero iso, por deixar esta pregunta respondida, cousas que me pasaron a mí, por exemplo, en materia laboral, infórmome, vexo que problemas hai na xente que non sabe pois como se fan as cousas Que e, por son exemplo, imbéciles normalmente. exacto, vin que a xente non sabía que se podía denunciar, que existen os convenios, entón fixen un vídeo dicindo que é un convenio, que é un estatuto, como podes denunciar unha empresa. Eses vídeos están nas miñas redes. Aí pode responder a túa pregunta. Como teñen que facer? No, Non sei pero que eso explico. antes de eso vamos a facer outra pregunta. Que respuestas recibistes a eses vídeos? Porque aí... Odio puro e duro, odio puro e duro. Insultos, amenazas. Intentas violencia. axudar aos traballadores. Que ser tan Que malvado. mala soy, en plan. E ademais que esa xente é bastante parva, porque ademais ademais de ser maleducados, non se dan conta de que grazas a xente como a min que denunciamos as empresas que nos explotan, hoxe temos dereitos laborais, que ainda que non se cumplen, están aí. Por culpa de xente como ti, as empresas están marchando Arruínanse. fora. Están a se arruinando. Arruínanse. Ti sabes canto tarda Elon Musk en comprar unha casa nova? Pobriño, que pena me dá. Sabes Jeff canto vou Bezos. tardar eu? 14 anos. Pero ti non és ninguén. Non, máis, que son, 14 anos, que son ojalá. autónoma, vou Ojalá. tardar máis, eu non son asalariada. Ojalá. Bueno, ti cando... Claro, cando vas a denunciar a alguén, cal é os perdón, primeiros pasos? Eres filla única. Non, teño unha irmá, Ui. que ela tamén está explotada. Pero claro, eu Lo que non estaba meténdome en a única... Vas ter unha casa cando a heredes, pero claro, ahora Claro, non, hai que partila en xa dous. estamos jodidos. Bueno, No, pero aquí a historia, cando vas a denunciar, ahora, si nos fóramos a denunciar a alguén, como nos explicarías o paso a paso? Claro, depende Estándar, así. cal sea o motivo. Pero fala a modo e claro, Vale. que somos tontos. Vale. Para denunciar unha empresa, se por exemplo incumpliu o teu convenio, pagoute de menos, non che pagou pois o plus de nocturnidade, o plus de horas extra, o que tes que facer... Non firmastes un contrato, non estás asegurado, por exemplo. Por exemplo, hai un sitio maravilloso que se chama Inspección de Traballo. Entón, antes de ir, eu te recomendo que collas o teu convenio, que é ese documento que mellora as condicións laborais que está por riba do Estatuto dos Traballadores, colles o convenio e o les. Entón comparas as túas condicións reais co que pon no convenio, tendo en conta cal é o teu grupo, a túa categoría, todo iso. A poder ser cun antidepresivo a man por ser los pelos. Ai, no, pero logo sale ben, porque na maioría dos casos danche a razón. Chao. Entón, ti les o convenio e ves que cousas están no convenio que a miña empresa non está cumplindo. Bueno, a miña empresa, a empresa que te contrata, porque túa non é, aínda que a xente o pense. Entón comparas e ves, plus de nocturnidade nunca mo pagaron, plus de horas extra tampouco mo pagaron. Horas extra? Ostras, que se pagan por riba da hora base. Tampouco mo pagaron. Pois colles todo eso, anotas nun papel. E se en día festivo tamén cho pagan aínda máis. Efectivamente. Entón ti vas á Inspección de Traballo, que na Coruña, como dixen, está na Rúa Gaiteira, pides un formulario de denuncia,
escribes o que pasou basicamente, pois os teus datos, os datos da empresa que os podes atopar en internet. E xa está, entregas Ou o pides aos formulario. empresarios. Exacto, dices, mira, hola, te vou denunciar, dasme os teus datos. Non, pero o contrato xa saen. No teu, É verdad. se tes contrato, claro. Gemini, datos de... Claro, por exemplo, se non tes contrato, como podes demostrar que traballastes aí? Sen, claro, probas físicas, un comentario de WhatsApp, mensaxes de WhatsApp, correos. Claro, Por claro. iso, esas cousas é mellor falalas sempre por escrito. WhatsApp, correo electrónico, canto menos sexa por chamada, mellor, porque logo non tes forma de É probalo. dicir, os WhatsApps... Bueno, podes gravar as chamadas tamén. Claro, pero... Siempre que ti fales na chamada, podes gravar, Sí. Eso que Pero quero dicir, Sí, eso é verdad, pero... de caso de por- chegar a juicio, os WhatsApps e correos valerían. Sí, sí que valen. A non ser A que ver, a o mí juez non nunca me admita, pasou eso, pero eu nunca cheguei a xuizo. Bueno, Sempre pero- resolveuse Bueno, na eu inspección. coñezo un caso, Pero bueno, non voy a decir nombres, porque non pola empresa, sino pola persona. Mellor, unha persona que conoso non vai a ser. Si... Ahora canta claro. No podo, Malo. por respeto á persona, non pola empresa que me dá igual. Si non despois diche, este tipo ten algo en contra. Este tipo ten algo de mí. pero bueno, sí que sirve. Bueno, como pues o probar. caso é que esa persona denunciar a empresa porque tiña a mentalidade que ti dixeches de non teño que traballar porque pola empresa, porque non sei que, non sei canto, hasta Vou verdad. hasta que despois dixo, pues igual me están roubando algo, non pode ser. Igual. que non me pagan as horas extra ni nada. Despois denunciou, non sei tal, pero despois cando chegou a juicio, o juez dixo as pruebas que tiña el como que as desestimou. Claro, pero moitas veces non se chega a xuízo. Quero Claro. dicir, eu, por exemplo, claro, eu conto ca miña experiencia que como me conto o meu pai que é abogado laboralista. Eu, por exemplo, denunciei a 6 empresas, nunca tiven que chegar a xuízo. Claro. Porque eran xa cantidades. acordaches antes, digamos. É que non fixo falta, porque, por exemplo, se a empresa non está de acordo con eso, Uh-huh. podes ir a un acto de conciliación, no SMAC, no Servicio de Mediación. Pero a min non me fixo falta, eu só fui unha conciliación, que foi a primeira, e a empresa non se presentou. E aos poucos meses xa tiña os cartos na conta. Entón, nos casos, por exemplo, que eu tiven, era simplemente comprobar o convenio e ademais era moi evidente, non facía falta probas, porque ti miras, o convenio di, pois, a hora base, 9 euros. Se a mí me están pagando 7, pois está clarísimo. Claro. Non fai falta ningunha proba, ningún audio, ningún texto, non? Claro, claro. Está clarísimo. É como Entón, demostrastes que che pagan a 7 euros. Joder, a o conta ingreso. Tranquilo, tranquilo. Estamos falando como se fóramos tontos, para que a xente poda... A xente Estamos tampouco sabe intentando que é un ingreso animar. dun banco, lojo. Estamos intentando animar a que a xente Sí, sí, denuncie as súas dice, malas claro. condicións. Xente, Entón vamos... Deduzco damos que ferramentas. os que escoitan estrelados saben o que é unha conta dun banco. Pero sabes? Suso, o mellor talle costando seguir o ritmo. Pero así que- miras a transferencia que te fixeron, se te Sí. pagaron por transferencia bancaria, miras a transferencia que te fan. A ti tes que te E tomar un registro calculas. de horas. Claro, esa é outra cousa, que Claro. en cantas empresas non se fan un registro, mellor Disco. dito, en cantas empresas sí se fai un registro electrónico da xornada como manda a lei. Xa, pero podes denunciarlo porque non o están facendo. Efectivamente, efectivamente. Así é como acabamos encontrando as cousas. Exacto. Ves, falando. E mire, eu, por exemplo, o que fago sempre que traballaba de asalariada, o que fago é, chego ao sitio onde traballo, empeza a miña hora de traballo, eu apunto no móvil, nas notas do móvil. Cando saio, apunto outra vez. E así sei a que hora entrei e a que hora saín. Pero eso valeche de algo. Quero dicir, aparte de para ter ti un control personal. Sí, porque eu sei cantas horas traballei. Entón, cando escribo no formulario de denuncia, eu digo, eu traballei estas horas. A empresa fixo un registro electrónico de xornada? Nope. No. Entonces, vanme dar a razón É que a xa, min. xa Claro. vais a demostrar, xa sin chegar a eso, vais a demostrar de que hai traballadores contratados nesa empresa e que despois cando miren esa empresa non ten un registro de horas. Claro. Exacto. E logo hai outra cousa, que, por exemplo, polas veces que eu denunciei, revisaron a documentación de todas as traballadoras da empresa. De toda a plantilla. Claro, gracias a ti. Entón, gracias a min, saiu moita máis merda, sabes? Por unha denuncia, saiu toda a merda que Ves me como fixeron eres a a que min. está destrozando a Que mala, economía. que mala Ademais. eres, que mala eres. Tío, que van seguir as empresas de España pola miña culpa. No, pero Sí, total. antes de saltar a futuro, unha pregunta aquí que me parece importante que é, estamos falando aquí sempre de empresas grandes, pero en empresas pequenas e sobre Sí. todo en pueblos, porque aí sí que xa cambia un pouco a historia. Eso é certo, pero existe a denuncia anónima. Entón é confidencial, non poden dicir os teus datos e ninguén vai saber que eres ti. Agora, hai un problema que, por exemplo, se a empresa ten 4 traballadores, Pero que Claro. chive dice?
Que é o que lle pasaba. Catro traballadores son bastantes, A maioría Claro. teñen dous ou teñen Por un. iso. Vai ser Pero como entón- un meme de Spiderman, sabes? Eres ti. Entón aí o meu consello é ti vai caladiño e pon a denuncia anónima. Non vayas polas boas porque na miña experiencia nunca me funcionou. Xa. Eu pelexei e falei moito por WhatsApp ca xente da administración, das empresas as que denunciei, e polas boas nunca me serviu de nada, así que fixen? Calar a boca, ir á inspección de traballo e denunciar. Punto. Crees que funciona? Quero dicir, crees, no. Tes testimonios de que funciona ir polas malas aí. Funciona. Funciona O meu hasta que pai, punto? o abogado Antonio Vázquez laboralista. Hasta que punto? Suscribe. Porque despois, claro, ti encontras traballo aí despois. Ves, aí vai ahora metemos... Hombre, está Pois non o sei, esa pero- empresa non creo. No, Pero en España hai millóns de empresas, así que malo será que algunha non te contrate, sabes? Vale. A ver, nos pueblos é máis complicado, sí que é Claro, verdade. eso é verdad, pero bueno, se a denuncia anónima non teñen por que saber que fuches ti. E podes denunciar aínda que non estés na empresa? No, tes Sí, que... sí que se pode. Sí. Sí que se Hombre, pode. claro. Así que se tedes algunha empresa que queira desdenunciar, No, adelante. refiérame... Eso é Víctor, estás allí ocurrindo cousas, creo. Claro, están aquí están intentando xa risar o riso. Xa que temos, joder, quedanos ainda 17 minutos. Cojonudo, isto podo estirar aquí o chicle canto queira. Home, Quero dicir, Non estires tanto. Iván pode denunciar a empresa na que estea traballando eu, por exemplo. claro. Claro que Se podes. olle dixo, Iván, estáme puteando. Que empresa, Víctor? Bueno, Pois mira, inspección de traballo e vas e denuncias. Dios, Pero sí esto que que se pelotas. pode. Podo denunciar a boa empresa de Iván, ahora. Así, gustache máis. Ui, vas pa'lante. Sí. Te vas pa'lante. Denuncia anónima, pa'lante. De feito, hai unha casilla que ti, cando cubres ese formulario, hai unha casilla que di traballas para esta empresa ou traballas actualmente. Ujú. E se non traballas tamén a podes denunciar. Bueno, Víctor, xa E de sabes. feito hai un concepto que se chama obreiro bomba. Podemos denunciar a Fara, logo. Fara. Stratuvarius. A Fara. Para non dar publicidade. Bueno, mira, fala con Indiprex. As traballadoras xa están en folga, así que por algo será. Podemos denunciar a IndyCar. Podemos. A indicar non a vamos Podes a denunciar, denunciar a tío. todos. A Fórmula 1 sería en Cuidado, todo que caso. vanse de España, cuidado, non denuncies moito. No, non IndyCar vaya xa en a España moito. Creo que os nenos tailandeses son os que traballan para indicar. E por iso non hai que mercar a indicar. Pois vamos a futuro logo que quería pasar Iván, veña. Sí. Futuro. Como ves o futuro dos Mm. dereitos, tanto laborables como sociales? Supoño que mal. Pero, como ves ti? Non quero ser pesimista. A ver, a situación está jodida, pero porque a xente non denuncia, pero como despois deste programa todo o mundo vai ir en mogollón Ojalá. á inspección de traballo, pois vai ser moito Sobre mellor. todo os que nos escuitan en iVox. Van a ir a ver. Efectivamente. Mira, eu só digo que grazas a ese activismo e grazas ao sindicalismo que agora a xente critica porque é o que a narrativa dominante nos quere vender, grazas a ese activismo a xente hoxe ten dereitos. E aínda que non se cumplan, están aí e hai unha lei que nos apoia. Temos vacacións pagadas, temos baixas por maternidade e por paternidade, baixas por enfermidade, temos unha xornada laboral de 40 horas, que aínda que ten que baixarse, pois está aí. Todo eso non se conseguiu pedindo por favor. Conseguiuse con folgas, con manifestacións, ás veces tirando máquinas polas Sí. fiestras como fixeron as cigarreiras. Así que seguir loitando. en Barcelona que tiraron os tranvías, por exemplo. Que eso tamén Efectivamente. é un mensaje que se está colando moito de que hai que ir de forma pacífica, hai que O ir... pacifismo nunca conseguiu nada. ¿Sabes por qué existe el terrorismo? Porque funciona. Bueno, Bueno, tampouco nos vayamos aí. No, pero esa mira, é unha cita dunha serie. Non o saquedes de contexto, vanme funar. temos Sí, por exemplo, temos un exemplo aquí moi cerca, porque o activismo tamén temos os exemplos aquí. En Fene, as traballadoras do textil fai 2 séculos puxéronse nas vías do tren e pararon o tren para reivindicar os seus dereitos laborais. As traballadoras do comercio textil da Coruña están en folga reivindicando os seus dereitos. Os traballadores do metal en Pontevedra están en folga reivindicando os seus dereitos. Entón, así é como se consigue. Sí, só o feito de parar de traballar, aí xa se vai conseguir moitas cousas. Exacto, e sobre todo se traballas no mundo da moda, por exemplo. Pero tamén é verdad que a sociedade hoxe en día tamén ese individualismo do que ti falabas antes, non? Eso é o cancro. Claro, O individualismo é o cancro. separarnos, non? Cada un que vai ao seu, porque así evitas que facernos fortes entre todos, Xa. ese é o rollo, non? Por eso hai que diferenciar entre o que nos queren contar e a realidade. E a realidade é que as persoas nos necesitamos unhas a outras. E cando nos xuntamos e cando pelexamos xuntas, avanzamos. Claro. Pero solos non chegamos a ninguna parte. As élites interesalle o individualismo. Exacto, te están dicindo que o problema é o inmigrante, que o problema é a feminista, que o problema é esta persoa que tal. Non, o problema son os de arriba, pero nos queren pelexados entre nós
para que non miremos arriba e non fagamos temblar o seu palacio que teñen Boa montado. reflexión. É que non me acordo como se chamaba este de As 2 reglas para vivir. O tío este que era super famoso antes, que salía moito en redes e agora desapareció. Desaparecía, sí, a verdade. Non me acordo como se chamaba. Non teño ni Casta, idea. ese poñía como unha alegoría ao principio do seu libro que era rollo, bueno, antes iban a cazar mamuts e claro, sabían que iba a pudrir esa carne, entonces o que facían era repartir no pueblo, sabes? Claro. Dicían, É que toma como para ten que todos. ser. E Porque mira así o que cando pasou casaba co o pavo. outro, Claro. daba a Pasaba ti o tamén. mismo. Entonces máis ou menos comíamos todos os días. Pero claro, ahora Claro. prefieres tirala para basura Claro. que o que pudra a carne que darlle a ninguén máis. Ah, morto de Bueno. fames. No, que Pero- traballen. Pero eso tamén é porque a riqueza establecese de forma relativa. Bueno. Ti eres máis rico co outro, non eres rico a secas. Se todos somos ricos, nadie é rico. Claro, eso é verdade. A compararse, non? Eso tamén Claro. está aí. Pero bueno, tamén unha cousa, como digo, eu como publicista, unha cousa é o que nos contan e outra cousa é a realidade, porque sí que é verdad que Que a publicidade moitísima- nos engaña. Mentira. No, bueno, hai a publicidade social, que eu sou un fiel defensora da publicidade social, pero nos contan que iso, que a xente individual, que a xente non se preocupa polos demais, é mentira, porque as asociacións, os sindicatos, as radios cooperativas autoxestionadas da xente, As radios eso, comunitarias. da Coruña, como Quack FM na que estamos, son formas que ten a xente de xuntarse para conseguir cousas. Certo. E iso é unha mostra, entón que non nos vendan que somos individualistas, porque é verdad que imos cara a esa tendencia, pero a realidade é moi distinta. Que es que é posible revertir todo isto tal e como están as cousas? Sí, pero penso que hai que educarse. Temos que educarnos nós, a nós mesmos, e temos que educar os demais. Esfuerzo. Complicado. E para eso fai falta, primeiro de todo, leer libros e leer convenios. Pero a xente cada vez lee menos. E como crees que poderemos axudar a facer eso? Pois seguíndome en Instagram. Promoción? Se queredes aprender como Debemos ayudarnos todos entre todos, son ser publicis- colectivos, ser tal, pero E a mí, ayúdame a mí. yo aquí he venido a hablar de mi de libro. mi libro. Bueno, libro ainda o teño en pañales, pero Epa. pero sí, No, ao non final publiques, non vale a pena. eu podería vender, mira, eu como publicista Ela vai podería vai vender. vender máis que a ti seguro. No, joder, pero como Non me publicista quemes. podería vender cremas antiedade a nenas de 15 anos, que é o que se está facendo dende o meu sector. Es verdad. Pero eu o que vendo Si é eso- a defensa dos dereitos humanos. Si eso é simplemente pagarle un influencer para que diga como Mira. é, get ready with me, esa está. Non me fagas falar, Eu Por o qué? Get Ready With Me o hago para ir á inspección de traballo. Se queredes ver ese, eu Oxe. Tes un Get Ready With Me para ir a inspección de traballo. Necesitamos un boli Hostia, bic. pues é Pero boa sería facela, unha boa iniciativa. Pues Un, moi facer un boli bic cristal, 20 céntimos, un papel. Levamos DNI. O teño apuntado, Non está mal. Unha boa maneira. Pero sí, mira, co colectivo é que hai moitos exemplos de persoas que en redes están falando de dereitos humanos, de feminismo, de vivenda, de antirracismo, e grazas a iso podense avanzar. É unha mostra de que ti estás colaborando xenuinamente con algo, pero o activismo non só está nas redes, está nas rúas tamén. Sí, desde logo. En ir ás manifestacións, que hoxe en día vas ás manifestacións e parece que solo se manifestan, salvo algunhas concretas, a xente maior de 40. E onde estamos os menores de 40? Pois O ciberactivismo está moi ben. Claro, pero- o problema está aí que hoxe en día estamos engolidos polas redes, non? Un pouco. Exacto, pero as redes podense usar ben. Claro, pero é difícil, polo que falábamos ao principio, hai moita información, sempre hai máis información cara a outro tipo de mensaxe, non? Por Pero desgracia. mira, a mellor vacina para eso é pensar. Pensar por nós mesmos Estás- e non deixar que nos digan que Estás temos que pidindo dicir. moito. Estás pidindo. Eu quero Pero- confiar na humanidade, joder, se non xa me Pero vou, me meto nunha ao cova. final tamén o tema das redes do déficit de atención, non? De scrollear e todo eso e tamén cortar o pensamento crítico, sabes? Vamos Bueno. bombardearche con este tipo de información así continua. Bueno, no seu Sí, pero momento depende de Stallone que facía contidos. películas para o mismo, quero dicir. Sí, Stallone, Van Damme, todos estos. pero unha película de Stallone tens que estar 2 horas vendo a película. Xa, eso Xa é será unha mierda ou non, Eso é verdade. pero non tens que estar 20 segundos, que é o que Xa. les fai agora. Buf, Pero mira, tamén se digo, tamén depende do Que nos- contido que Víctor, consumas. claro, que É nos- verdad, sí, dime. perdón, que nos dixeran a nós. Vamos Unha aquí. hora Os que non calan, é claro, pasa o que pasa. Pelea. Eu prometeme que non ia falar moito hoxe, pero bueno. Oh, xa ves, xa. Unha hora de programa, Mira sabes? que non tiña garganta, Unha hora de programa. Despois tomas un Claro. carameliño. E o Nestic está aí desde hai 6 meses. Pero aténdeme, que te estou dicindo. Vale, veña. A nos criticarnos, en plan, bueno, criticarnos. Moita xente dixía, é que unha hora, sabes?
Sí. Unha hora. A ver, bueno, claro, que a xente perdeu a atención, joder, pero tamén con as redes é verdad que as redes están diseñadas para que a xente pase máis tempo nelas, pero tamén ti podes elexir que contido queres consumir, porque eu estou nunha Pasa moito burbulla. tempo, pero cada Claro. mensaxe é moi pouco tempo, sabes? É como pum, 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 pum. Mira, eu, por Además- exemplo, enfádome cando os meus vídeos duran menos dun minuto e medio. Porque eu o que quero cos meus vídeos é que a xente reflexione. Claro. E como van a reflexionar en menos dun minuto e medio? Pero é verdad, porque é como esa idea de, son solo 20 segundos máis, son solo 20 segundos Exacto, máis. Sí, eso é todo é. rato. Eses 20 segundos máis acaba sendo dunha hora. E 6 dices, horas. Joder, Gasta- podía gasta- facer unha hora. No, acabas facer algo. acabas gastando máis tempo, na Claro, realidade. pero podías Exacto. facer algo bo, pero na túa cabeza era pouco tempo. Pero acabaste en brain rot, que pasa, Exacto, ¿no? pero mira, o que podes facer, claro, é que a cousa é que temos adicción ás pantallas, eso está claro. Entón o que tes que facer é reducir o consumo das pantallas, pero mentres as uses, as podes usar con bons contidos. Entón, por exemplo, eu o meu contido os contidos que consumo en Instagram son cousas de dereitos humanos, todo de política, son medios de comunicación os que sigo, os que Sí, pero critico non che ou parece apoio. que así é un pouco como que ao final a túa vida está en constante alerta. Estás nas redes, estás alerta. Estás tal, sabes, no traballo estás alerta. Estás na calle, non podes... Quero dicir, non me refiero no teu caso, sino no caso en general de todos, que ou estamos alerta, estamos, como dicir, conscientes do que estamos facendo, ou senón, ao final acabanos enjullindo o sistema. Claro, que ese é o problema, que moita xente metese nas redes a consumir contidos dunha forma totalmente inconsciente, sen un propósito, sabes? Claro. Entón, claro, ti tes que pensar antes de entrar en Instagram ou en TikTok, por que vou entrar? Porque me aburro. Se o fas dentro do aburrimento xa é moi peligroso. Se o fas porque de verdade queres ver, eu penso cando entro, quero ver que está pasando en España, na Coruña, en Galicia. Non quero sabelo porque é un desastre. Bueno, pero eu son friki, entón métome o tamén mío. tes que ser consciente un pouco Somos masocas todos, de, vale, o reel que acabo de ver, esta mensaxe que me acaba de dar esta persona, por que me pretende dar? Por qué? O sea, cal é a Exacto. intención desto? Pensar, é que hai que pensar. Sí, pero... Por ejemplo, importante. ¿por qué o hincho de la gente fuerte está diciendo que Entonces, que vamos estamos cheo de moros? Vamos a ver... Si non moro... Bueno, Claro. É que claro, é que se te paras a pensar non ten sentido, sabes? a ver, vamos a Pero plantear país hai que a pensar. pregunta desta maneira. Que é unha boa actividade para deixar de pensar que sea sana? Dar un paseo pola natureza. Comprar un can. Bueno, comprar no. Adoptar un can. Eu Sí. adoptei un e a verdad que me ven moi ben. Sí. Van pola playa, tal. Ves, Iván, tes que ter un can. A natureza a min axúdame Sí. moito para desconectar. Despois, tamén podes ver, eu, por exemplo, que consumo moitos contidos informativos e políticos, chega un momento que digo, necesito telebasura. Entón Sí. poñome a típica comedia romántica de chica, coñece a chico, apago o cerebro e digo, non critiques todo o social que hai aí. Solo ve a puta película. Sí, E xa está. É que si te paras a plantear en todo, Exacto, non seguro podo. que todos estaban explotados que han fixado esta película. Exacto, exacto. Entón, apago o cerebro e iso, podes sair a correr, podes dar un paseo pola praia, podes... Como era Deporte, eu penso que a min o deporte sálvame a vida nese Como era sentido. esta peli de Jim Carrey con Kate Winslet? Que era como que se estaban enamorados, pero borraban esa... É que eu acordo en inglés, que era... Pero en inglés me acordo ahora. Non pasa nada. pero cal é o punto? Que era unha boa peli como se chama? De romance, sabes? Así, Telebasura. estaba guai. Non era telebasura. Xa. Porque a verdad que che facía pensar. Porque o rollo era que borraban a mente para que se olvidara a persona da que estaba enamorado. Pero Sí. acababan enamorándose outra vez. Era como, vale, o Qué duelo o bonito. millor necesitas pasalo, hijo. Hostia, fai Claro. pouco que volvín a ver Notting Hill. Vaya mierda de película. ¿Para qué visitas eso? Non me acordo, pero O recuerdo está ben, xa. pero tío, é Moi como mal. que vi esa peli e dices que noventera, como me gusta. Bueno, as nostalgias. De cando supoño. se facían pelis boas. Mira, eu estou vendo agora Padre Casares. Xa, pero cuidado, Claro, porque... De cando se facían series boas. A través de Berlín, ¿no? Claro, pero ti fijaste que ela está vendo o que nós vimos tamén. Entonces, nós ti ves Notting Bueno, Hill pero- para a nostalgia era Padre Casares. Claro, Padre Casares non é tan antiguo, pero xa é antiguo. Non, pero mira, é unha Hai 10 serie anos deses. divertida. Pero eu o fixen porque eu non son capaz agora de ver series ou películas que non sexan de ficción. Sí. Que non sexan de ficción, porque xa estou sobreestimulada e sobreinformada de todo o que pasa na realidade, necesito desconectar da realidade. Que fago? Ver Padre Casares, que é unha moi boa serie. A serie de de Jeffrey Dahmer, pois como que che dá. Estás- Eu que hai que apoiar a cultura galega, supoño, non? Canto nos queda, Víctor? Pouquiño, non? Como 3 minutos. Solo, sí. Pásase moi rápido. Qué pena. Aquí en Cuac. É o rollo de eso que dixeste que nos criticaban ahora, pero todo o mundo cando lle dis, hai unha hora, non sei se teñen tanto para falar. Claro. E despois Sí, cando claro que marchan, falas,
din, joder, pues quedoume todo isto sin dicir. Sí. Pois terín que volver. Claro, os que gritan a unha hora é porque teñen déficit de atención na escoita dunha hora. Temos que, Hai que traballar a atención. temos que premiar a xente que chega ao final do programa. De que Exacto. maneira? Euromillón. Non sei. No. Un sorteo de tazas ou algo así. Bueno, Un sorteo de participar noutro programa. non estaba mal. Imagínate, invitados. Vale, antes de encarar a parte final quería recordarvos que somos Estrelados na Estratosfera. Estamos sonando en Quack FM na 103.4. Hoxe estamos aquí con Vázquez Leti con con dúas Vázquez I. Leti. Que por En certo, arroba Vázquez Leti. mira os minutos que anoten. Ni Ninguno. No pasa nada, ya lo haré yo viéndolo otra vez, como siempre, Víctor. Que xa o verén eu tamén, este vexo. Nada, queríamos agradecerche que estuveras esta oriña con nós, Leti. Moitas grazas a vos por Espero que che invitarme. gustara. E xa, como, Os últimos 2 minutos deixámoslle falar. claro, como cierre, se queres dicir algo ou facer un resumen ou o que queires. Pois Por mira, favor, que non nos erren a radio, por favor. No. Nah, malo será. Mira, Non creo. primeiro de todo, que sempre se me esquece cando vou a diferentes medios, eu son publicista e influencer especializada en dereitos humanos, podedesme seguir. Non por vender o meu libro, senón por protexer os dereitos humanos e os dereitos laborais. Non se nota nada. Non se nota nada que son publicista, non? Bueno, pois pausa publicitaria. Pasamos ao seguinte. Defendede os vosos dereitos, non vos crexades o que vos digan tipos con micrófonos, camiseta negra de 3 tallas menos, é moi perigoso. Coño. Os dereitos conquístanse. Grazas. E o activismo vai nos salvar a todos. Eso Eu teño moito vai polos optimismo. podcasts de Crypto Bros, supoño. A miña, Sí. a miña blanca, pero Efectivamente. esta quédame pequena. Pero por eso levo con camisa, para que non se note. Hai que deixar de ir ao Exacto. rastro tamén, Víctor, joder. un Ademais, pouco. eses tipos deberían ir ao Compañía psicólogo Susi. tamén e de construirse un pouco porque se lles ve a leguas, son un pouco Pero eu sou medio de vida, masculinidade entonces non... frágil. Ui, pero hai moitas formas de gañarse a vida. Podes ir a picar pedra a unha mina, como os boomers que me critican, sabes? Ah, no, que están Bo traballando punto, nunha bo oficina. No, es os que chiquitican non me están picando. E a mí o que me jode, que moitas das cousas que digo eu, que outro día o falábamos, non, entre feministas, que Quedan as cousas 45 que digo segundos, eu, Sí, se as dixera un home e un home máis maior, non criticarían tanto, así que o machismo sigue aquí e hai que loitar contra el. Ti crees? pois Mira os meus comentarios dos vídeos e verás. con eso nos quedamos. Pretendía ser irónico. A loita continúa. Moitas gracias por estar aquí e un abrazo a todos. Chao, Grazas Víctor. a ti. Chao, chao.